equipos coa información deportiva. A confección do Puebla Fútbol Club para a próxima tempada está a piques de comezar. O presidente do club espera pechar a contratación do técnico antes de finalizar a semana. O sábado 10 de xullo haberá asamblea de socios onde se marcarán os pasos a seguir. O Puebla Fútbol Club está a buscar as primeiras pezas do equipo para a próxima tempada. Logo do anuncio da non continuidade de Anxo Casal de Rei como adestrador, o que máis surxe ao club é atoparlle reemplazo o máis cedo posible. Unha vez confirmen quen encabezará o banco, a firma de xogadores agárdase rápida. O primeiro que temos que conseguir é un adestrador. Estamos aí negociando con un par deles, pero aínda non hai nada fixo, nada seguro, entón non podo dar nomes ni nada. No referente á plantilla, pois a plantilla tamén están esperando a conocer o nome do adestrador. Moitos dos que perteneceron á plantilla o ano pasado pois queren continuar, porque aquí tratámoslos ben, diz que o trato que recibiron que lles gusta e que non tendría inconveniente en continuar. Pero claro, queren saber o adestrador primeiro, e nos en esta semana temos que cerrar o do adestrador, e despois miraremos a ver que se fai ca plantilla. Unha vez que veña o adestrador, tendrá o que teña que dicir, pois este me vale, este me vale, este non, e de mirar de conseguir algún reforzo máis. Barreiro espera pechar o adestrador antes do sábado para poder levar a proposta á asamblea de socios que se celebra ese mesmo día ás 11 da mañá. Ademais dese tema, falarán doutros aspectos como o económico e os equipos base. O programa deportivo que temos pensado facer, que si vamos a tratar de recuperar todas as categorías inferiores, desde Benxamín hasta Xuvenil, bueno, para este ano, si todo vai ben e o famoso bicho nos deixa en paz e nos deixa competir, pois este ano temos idea de competir cun Puebla B, que vai a salir na terceira autonómica, que xa o tiñamos pensado a tempada pasada, pero con todo o que hubo, pois foi imposible. Xa non hubo ligas desde primeira autonómica para baixo, xa non hubo ligas. Entonces non... Despois expoñerlle o plan económico hasta onde pensamos chegar económicamente, que é o que podemos facer, os socios, o que nos poden aportar, as casas comerciales, o que nos poden aportar, e pois eso hai que facerlle conocer aos socios. Aínda quedan moitas cousas por confirmar, pero o Barreiro espera que en agosto o equipo xa estea a comezar coa pretemporada. Ademais, confía en poder organizar o trofeo Conde de Fenosa. A pandemia foi un pau para o club, pero agardan que para a próxima tempada os aforos sexan máis similares aos doutros anos. Tivemos a desgracia de que xogábamos 5 partidos, 2 tivemos que xogar a porta pechada, un donde pudimos facer un pouco de ingresos no club, como era o Día do Boiro, tivemos que meter só o 30% da xente que podíamos meter. O sea, foi un desastre. Si isto continúa así para esta tempada que empeza, a mitad dos clubs desaparecerán ou non sei que solución, porque non hai fuente de ingresos. Aquí incluso vedes como están as obras, non temos expectativas de que isto este terminado para cando empeza a liga, ir a outro campo onde non collen máis que 50 personas na grada, pois sería un fracaso. Eu espero que as autoridades municipales dunha vez rematen toda esta historia e que poidamos vir a competir aquí e, bueno, e que as autoridades sanitarias den libertad para meter máis xente da que nos permitiron agora. As aspiracións que perseguen dentro do club son claras. Primeiro, a permanencia. Logo, da cadala, se é posible loitar polo ascenso de categoría.